bien e grazas aos avances da máquina do tempo aquí tenemos a Hipatia. Hola, Ian. Hola Hipatia, te parece ben se te hago unhas preguntas? Si, pareceme ben. Teu pai? Matemático e filósofo. E, de feito, traballaba na biblioteca de Alexandría. Tes acceso a esa biblioteca? Si, leín moitos libros. O teu pai morreu. Moita tristeza e moito dolor. Men, que fuches mestra. Si, fun a primeira muller en dar clase. Mosa. Son astrónomo e defendín que o Sol estaba no centro do universo. E logo por eso Cirilo asesinoute. Si, por non pensar como el. Como riches? Cirilo ordenou a miña morte. Que ano morriches? Morri no ano 415. Defende o teu dereito a pensar, aínda que te equivoques, é mellor que non facelo. Per máis, suscríbete